Remata o partido no Carlos Belmonte. Albacete-Celta na Copa. 2-2. Despois de 120 minutos, despois da prórroga. Quenda de penaltis. 3-0 pro Albacete. O Celta, un ano máis, está fora da Copa. Esa competición que eu sempre penso que se algún día vou ver o Celta gañar un torneo que non sexa Intertoto, a ser a Copa, pero non a ser este ano, porque unha vez máis o Celta está fora da Copa, mesmo sen chegar a oitavos, mesmo sen xogar contra un equipo de primeira división. Decepción. Algúns din que é ridículo, algúns din que debacle. Debacle, sen dúbida, rozouse fronte ao Sant Andreu, tamén nunha quenda de penaltis. Aí non ocorreu, pero hoxe verdadeira decepción. Sí, verdadeira decepción. Diso estou totalmente seguro. Son Antón García Fernández, fálovos dende Jackson, no estado de Tennessee, e aquí nos Estados Unidos de América, e tras rematar o partido, e tras ir buscar a miña filla da escola, estou a dar unha volta pola veciñanza, simplemente para reflexionar un pouco, despois desta derrota do Celta, para reflexionar un pouco en voz alta nesta ocasión, e grabando un comentario que agardo que sexa breve. Día escuro por aquí, coas follas xa no chan, día no que está a chegar a escuridade. É un bo intre, con poucos coches pola veciñanza para sair dar un paseo. O Celta neste partido, sen dúbida, dende o verdadeiro comezo do partido, non saiu enchufado. Este é un problema que vexo co Celta a miúdo. Hai partidos nos que o Celta, dende o comezo, non sae enchufado. Pode que se enchufe despois. Ocorreu, por exemplo, fronte ao Ludogorets, en Bulgaria. Ocorreu hoxe, fronte ao Albacete, no Carlos Belmonte na Copa. E esa é parte da dificultade, esa é parte do problema, o que se enfrontou hoxe o Real Club Celta de Vigo. Xogadores que non están a dar o que teñen que dar cando teñen as oportunidades. Non vou dar nomes, porque se viste o partido sabedes de quen, en plural, estou a falar. Un partido que o Celta, eu penso que tiña que ter comezado de outro xeito, máis enchufado, indo a polo balón, facendo a presión máis arriba, pero non o fixo, tivo máis o balón o equipo local, o Albacete, e mesmo conseguiu adiantarse no marcador. O Celta na primeira metade ben pouco fixo realmente. Comezou a domear o balón despois dese 1-0, pero tocando, sen moita dirección, sen moita profundidade e prácticamente sen crear ocasións claras de gol na primeira metade. Así fomos ao descanso con ese 1-0 pro Albacete. Eu intercambiei unhas mensaxes co meu pai, Antonio García Teijeiro, e díxenlle que estaba case que certo de que o Celta, non case que, totalmente certo de que o Celta ia remontar este partido. E na segunda metade houbo cambios que evidentemente estiveron ben, porque esa é unha cousa que Claudio fai realmente ben, en xeral, ler os partidos, facer os cambios, e ademais facer os cambios axiña. Xa no comezo da segunda metade saíron xogadores que están en moita mellor forma, e o Celta conseguiu, increíblemente, cun testarazo de Joel Lago, un xogador que eu penso que ten que calmarse un pouco. Entre Iago Aspas e Joel Lago neste partido, a min tremíanme as pernas, porque
demasiadas protestas e ademais, dende o meu punto de vista, o Lago fora do gol, que foi moi importante, pois tampouco tivo un gran partido. Pero bueno, esa é a miña visión dese asunto. O gol, un golazo de cabeza, un testarazo deses os que non nos ten moi acostumados o Celta, e un con moito tempo para acadar a remontada que se acadeu porque hai certos xogadores, como por exemplo o Panda, que verdadeiramente están nunha forma excepcional, e mesmo cando non fan partidos excelentes, como foi o caso deste, pois sí que teñen uns detalles de calidade que poden inclinar a balanza pro lado do Celta, e foi precisamente o que ocorreu con esa remontada 1-2, e o Albacete que fixera bastante traballo físico e que psicolóxicamente despois desa remontada non estaba xa tan en pé como na primeira metade, estaba case que entregado. Ese era o intre, dende o meu punto de vista, para que o Celta fose a matar o partido, a pechalo, a marcar un terceiro gol que nunca chegou porque tampouco é que se tentase demasiado. O Celta, o que fixo despois do 1-2, dende o meu punto de vista, o mellor non estades de acordo, se cadra, pois eu vin o partido de outro xeito, ou vos viste o partido de outro xeito, pero o Celta adicouse, sobre todo despois dese 1-2, a contemporizar, a especular un pouco co resultado, co reloxo, e non pechou o partido nos intres nos que debería telo feito. Ben, é certo que mesmo cando as cousas non estaban inda do lado do Celta, despois dun erro a porta baleira de Jones El Abdelawi, o Albacete tivo unha oportunidade de marcar un segundo gol, pero atopouse co pau, pero o Celta con 1-2 tiña a oportunidade, eu penso, de pechar o partido cun terceiro, e non o fixo. E no fútbol pode un ser mellor equipo, pode un estar xogando un chisco mellor co rival, como realmente o Celta estivo a facelo parte da segunda metade. Pero un gol é só un gol, e o Celta ten problemas en defensa, especialmente cando xoga o gardameta que normalmente non xoga, que é Iván Villar. Iván Villar fixo algunhas paradas boas, interesantes no partido de hoxe, pero é un porteiro que, sen dúbida, non ten confianza en sí mesmo. Iso pode verse claramente pois cando recibe un balón que ten que xogar cos pés, por exemplo. Pero bueno, o empate a 2 que chegou no tempo engadido, no minuto 94, por suposto que non é culpa de Iván Villar, porque o dianteiro do Albacete, como estou agora falando de memoria, pois non lembro o seu nome, pero rematou entre dous defensas do Celta, rematou de cabeza un centro moi ben posto, hai que dicilo, con boa comba, bended like Beckham, e bueno, remate de cabeza que iguala o resultado. A faciana de Borja Iglesias era un verdadeiro poema, deixaba claro que as cousas cambiaran nun pequeno intre, por un centro e por un testarazo, 2-2. E despois ven a prórroga na que realmente ningún dos dous equipos fixo nada interesante, porque eu adoito dicir que as prórrogas, dende o meu punto de vista,
están un pouco demais. Se as eliminasen, eu non as votaría en absoluto de menos. Chegan os penaltis, a quenda de penaltis, realmente teño que dicir que non é só que o Albacete tirase ben os penaltis, é que o Celta realmente tirounos moi mal. 3 xogadores de calidade que non foron quen de marcar os seus lanzamentos. E, por tanto, se completa esa derrota final do Celta que fica apeado da Copa. Ese torneo que eu penso que é o que o Celta podería, se que eu teño a sorte de vivir o tempo suficiente, podería gañar, eu podería velo, pero non vai ser esta tempada. Podemos buscar culpables, pero eu non teño interese nestes intres en buscar culpables. Teño interese máis en facervos algunhas preguntas. Pensades que o Celta realmente ten plantel para 3 competicións? Pensades que se fixeron ben as cousas no verán, confeccionando un plantel para xogar 3 competicións? Eu, sinceramente, penso que non. Penso que non se fixeron ben as cousas nese sentido. Por iso, doulle moitísimo crédito ao noso adestrador. Porque Claudio Giraldez, cun plantel que non é moi alá, que ten moitas eivas, está a facer un bo traballo na Liga, sobre todo, e tamén ás veces en Europa, non na Copa. A Copa esta tempada ten sido un verdadeiro desastre, dende o primeiro partido, dende a primeira rolda, pasando pola segunda fronte ao Sant Andreu, e chegando á eliminación de hoxe. Entón, habería que preguntarse, habería que analizar se o Celta realmente fixo o traballo que debería ter feito no verán ou non. A miña idea nese sentido é que non. Podo dicir que aplaudo a Claudio Giraldez polo que ten conseguido ata agora, estar vivos en Europa, estar ben clasificados cara ao remate da primeira volta na Liga, é unha Copa realmente para esquecer. Alguén podería dicir que o Celta non é quen de xogar contra equipos que se meten atrás, contra equipos que xogan en bloque baixo. Bueno, iso non é doado nunca para ningún equipo, pero non penso que fose iso o problema hoxe, non penso que fose iso o que fixo o Albacete. O Albacete xogou un partido máis ca digno e nalgunhas fases do partido superou o Celta, e o que fixo foi dabondo para seguir adiante na competición copeira. Entón esa é outra cuestión. Que pensades que o Celta precisa facer para cambiar un pouco esa tónica, esa dificultade coa que se encontra cando xoga con equipos que se pechan atrás? Non o Albacete, xa digo, pero de cara a vindeiros partidos de Liga. Despois, tamén gustaríame preguntar, para ver se tedes algunha idea neste sentido, ten verdadeiro sentido ou non dar tanta
responsabilidade a certos xogadores canteiráns que están inda a formarse e que quizáis non teñen, non digo a categoría, pero sí a experiencia necesaria para levar o equipo ás súas costas. Hoxe queda claro que hai xogadores, algúns deles canteiráns e outros non, que non estiveron á altura dun partido como este. O Celta xogaba máis unha vez contra un equipo que está por debaixo do propio Celta en calidade, en plantel e tamén en categoría. Pero houbo intres do partido nos que iso non se notou demasiado. De novo, pregunto isto porque eu penso que Claudio está a facer un moi bo traballo co equipo que ten. Pero volto á premisa do comezo. Penso que o Celta non confeccionou un plantel para achegarse con garantías a 3 competicións. Isto non é un xeito para min de xustificar o que ocorreu hoxe, ou de alegrarme porque o Celta xa non xoga a Copa. Non, nin moito menos. É un xeito para min de abrir un pequeno debate e de preguntarvos, os celtistas e as celtistas que estean a escoitar estas divagacións mentres camiño xa a paso lento, pero en dirección de volta á miña casa, pois o que quero é preguntarvos, tendo en conta que o Celta, en principio, non tirou ningunha das 3 competicións, porque o Celta tiña a intención, e cando digo o Celta, digo Claudio Giraldez, tiña a intención de competir nas 3 competicións, pero nunha delas non competiu en absoluto, nin hoxe, nin fronte ao Sant Andreu. Entón, como podemos explicar isto se tedes algunha idea? Se viste o partido, que seguramente sí. Por qué o Celta deu esa imaxe tan pobre, tanto fronte ao Sant Andreu como a hoxe fronte ao Albacete? Ten o Celta canteiráns coa experiencia suficiente nestes intres como para levar o equipo aos ombreiros en partidos deste estilo ou en partidos como o do Ludogorets en Bulgaria? Eu penso que non, porque eu penso que os canteiráns fórmanse, adquiren experiencia tendo a xogadores contrastados ao seu carón. Pero hoxe, nin os canteiráns, nin os xogadores máis contrastados en xeral deron o do de peito. E así o Celta rematou unha tempada máis fora da Copa. E agora sí, centrándose en 2 desas 3 competicións, a Europa League e a Liga. O vindeiro partido será interesante nese sentido, porque o Celta a viaxar ata Oviedo nunha situación na que o Oviedo ten que gañar como sexa, e o Celta está nunha posición moito máis tranquila dentro da táboa clasificatoria, pero despois desta derrota, porque claro, foi un empate, pero a final foi unha derrota. Despois desta derrota, como pensades que esta eliminación
da Copa a afectar ese partido que o Celta a xogar son uns días, en 4 días, no Carlos Tartiere fronte ao Oviedo. Son Antón García Fernández e vou chegando xa de volta a casa e vou xa despedíndome de todos vos e de todas vos. Respondede as preguntas se queredes. Veño de falar con Antonio García Teijeiro. El díxome que este Nadal estaría interesado en facer algo que eu lle propuxen, que é unha sesión de preguntas e respostas especificamente para el, xa que leva tanto tempo sen pasar polo programa por diferentes razóns. Preguntas e respostas da audiencia. Se tedes algunha pregunta, algún comentario para Antonio García Teijeiro, podedes tamén deixalo na parte de abaixo desta grabación, deste vídeo, e cando teñamos un oco libre e podamos cadrar as axendas, teremos en directo no Bar Celeste a Antonio García Teijeiro de volta de México e de volta tamén do seu concerto de jazz o que asistiu onte en Vigo, para facerlle esas preguntas, para consultar con él esas dúbidas e para matizar certos comentarios que vos fagades e que vos deixedes pola parte de abaixo deste vídeo. Remato xa, o Celta fora da Copa. Quedan a Europa League e tamén a Liga. Como sempre, o de sempre. ¡Ala Celta! Son Antón García Fernández chegando xa á porta da miña casa aquí en Jackson, Tennessee, nos Estados Unidos de América. Moitas gracias por escoitar, moitas grazas por estardes aí ao outro lado da liña cibernética, e xa é hora de dicir adeus aquí na canle de YouTube do Bar Celeste. Ala Celta na vitoria e tamén, como hoxe, na derrota. Aburiño.